Por unha parte estamos contentos pola participación dos carros do país que tuvemos, que montamos entre varias xente. Este ano tuvemos 4 carros do país, cos nenos, pero hubo algúns problemas co tema do xurado. Non, para a miña forma de ver, non supo valorar o que é o traballo da xente. Para min foi desconcertante a hora de puntuar a xente, porque a carroza do Guillermito foi un auténtico atraco, sinceramente, foi un atraco. Estou en totalmente desacordo nos premios, porque non tiñan que ser así. Non tiñan que ser así. Para min o primeiro posto pode estar vendado porque son os rapaces xóvenes que están traballando, pero o Guillermito, a carroza do Guillermito e o Damián non poden quedar así. E estou desacordo co xurado porque este ano províase que iba a ser un xurado de xente que sabía de carros, que sabía de carrozas, que sabía de folión, que é o tema do folión, e este ano, para min, sinceramente, foi unha basura, pero estou totalmente decepcionado, levo 22 anos indo no folión de carros, este ano foi o meu 22º ano e estou totalmente decepcionado co xurado. Para min, un 0 xurado.